Todo listo para celebrar en Campelo, no concello de Poio, unha nova edición do Oktoberfest, unha cita organizada pola Asociación Deportiva Cultural de Campelo que se celebrará nesta semana, concretamente os días 11, 12 e 13 deste mes de outubro, un evento que contará co servizo gratuito de autobús. Como ben sabedes, todos os anos a organización o que fai é habilitar buses que van a salir dende a Igrexa de San Roque de Pontevedra, Pazo Ferreirós, con Barro, Seara, ata chegar a Campelo. Esas van a ser as diferentes paradas. Os buses van a estar habilitados os 3 días de festa, van a sair cada media hora, tanto para recoller como para deixar, e van a empezar dende as 9 da noite ata as 3 da mañán. E que tamén contará co Oktober Kids, que inclúe un servizo de ludoteca durante as 3 xornadas de celebración. Unha gardería ludoteca no local social, pois para que todos os pais poidan ir cos seus fillos á festa, pero poidan ter un servicio onde poidan quedar ali e poidan pois disfrutar se non queren leválos e que poidan estar ali con animación. Vai haber a ludoteca, como ben decía, os 3 días, logo se van a realizar xogos populares na Praza da Granxa, vamos a ter a actuación de un mago e tamén vamos a ter o taller de pintura. En relación aos concertos que comezarán a partir das 10:30 da noite, na Praza da Granxa o prato forte chegará os xoves coa actuación de Daqui da Ría tras o concerto de Monolius Dop. O venres será a quenda de Pablo Balseiro e Los Cascarillas e o sábado será o turno de Gin Tonics e Terapia de Grupo. Nas 3 xornadas, un DJ será o encargado de pechar musicalmente a festa que durará ata as 3 da mañá. Unha cita que chegará con novidades en canto a bebida. Estrenamos a nivel Galicia a cerveza Paulaner Oktoberfest. Este é un produto que nunca se truxo a Galicia, son unha cerveza que é especial, que se usa nos Oktobers alemáns. Esta é a principal baza que xogamos este ano, vale? É unha cerveza. Temos tamén a presentación oficial a nivel autonómico da cerveza Guinness, nitroxenada. Guinness IPA chámase. É unha cerveza que, ten unha diferencia que vai nitroxenada, vale? Dende a organización teñen unha previsión de despachar 1.700 litros de rubia, 800 de tostada e 300 de trigo. No tocante a comida, prepararánse preto de 1.500 unidades de salchichas, tamaños XL normales e uns 300 de codillo. Tamén haberá hamburguesas. En canto ao horario desta sexta edición do Oktoberfest en Campelo, os xoves serán de 8 da tarde a 3 da madrugada e o venres e o sábado de 12 da mañá a 3 da madrugada.